O conselleiro da Presidencia, Diego Calvo, visitou esta mañá as instalacións de Actensa no polígono da Tomada, na Pobra do Caramiñal. Na súa visita estivo acompañado polo actual equipo directivo da compañía, dedicada á importación e exportación de peixe conxelado e o procesado de túnidos e servizos de conxelación. Diego Calvo percorreu as instalacións da factoría e supervisou o traballo que se realiza nela, fundada no ano 1994. Durante a visita tivo tempo tamén de coñecer os plans de futuro desta compañía familiar, poñendo en valor o potencial da industria galega de transformación de produtos do mar, da que forma parte esta empresa, que na actualidade dá traballo a uns 250 empregados de xeito directo e outros 400 de forma indirecta. A visita rematou coa tradicional foto de familia, na que tamén estivo presente o fundador e presidente de honra da compañía, Severino Escurís.